Naceu nos Vilares, concretamente no Vilariño. Despois, aos 15 anos, marchou a estudiar a unha escola poética de Mondoñedo, pero despois de sufrir unha guerra, foi mestre en Vilagarcía. Tamén foi traductor en Madrid, xa que conocía 14 idiomas. No 1961 publicou o libro que se titula Nimbos. Foi un Igual non? Estes non son poemas, nin comezos de poemas sequera. Son fragmentos de min mesmo perdido, coma ventos fuxidos, por antigos camiños esquecidos. Díaz Castro, perdido no traxeito dun recordo moi longo, recollido por un anxo e salvado no bumindre de amor da serpente. Era poema dos versos na outoño, orballo na cal, no escuro camiño. Un paso adiante e outro atrás, Galiza, e a tea dos teus soños non se move. A esperanza nos teus ollos se esperdiza, aran os bois e choran. Fai unha batalla sen nome, oí eu a virxe, voz que ela conoce. Xa se fincou nas pereiras a primavera, sentín o voo e non vou de marzo, xa non hai piedade nin pianín. Pasou rispando maquinas dun cabalo que non vin, blandeu o ceo de vidro a louza.